Así va a quedar, aponte que una Tomiño y Vilanova de Cerveira, territorios situados a ambos lados de Miño, que marcan un límite entre Galicia y Portugal. O Parque da Amizade será unha euroárea de 25 hectáreas unidas por unha ponte. O novo espazo verde convertirase nun dos maiores parques de toda Europa. Esta fin de semana foi a presentación oficial na que participaron autoridades municipais, provinciais e autonómicas, tanto portuguesas como galegas. Dos países, un territorio. Con este eslogan, Galicia e Portugal están máis irmandados que nunca. Unha longa ponte peonil e ciclista conectará as dúas beiras do río Miño, convertendo esa zona transfronteiriza no Parque da Amizade. El proyecto es el parque y el puente es un paseo que comunica ambas márgenes. Un espazo común público onde o lecer e a cultura se introducirá entre a fauna e a flora do territorio. Unha idea que vai máis alá dos concellos e países involucrados será unha vía de conexión con Europa. Com a estação de comboios de Vila Nova de Cerveira, a escassos metros da entrada do parque, é fácil conectar o Alto Minho português e o Baixo Minho galego ao Porto, Vigo, Lisboa, Madrid, Portugal, Espanha, enfim, à Europa. Vão ser mais de 25 hectares de Parque da Amizade, que precisam desta delgada linha de união. Refírese a ponte que con 330 metros de longitude será o punto de inflexión para disolver as fronteiras da vella Europa. A súa construcción estará adecuada ao espazo, cuidando o medio ambiente e querendo simular unha prolongación das dúas beiras. Se aprecia moi ben o trazado curvo que invita a entrar en el puente. Non é un trazado recto que invite a cruzarlo rápidamente, sino invita a estar e a permanecer. Con esta conexión que mira para Europa, estes dous territorios sí cumplen co lema do continente, pois quedan máis unidos pola diversidade.